Hola, Siri. Saludos. Hazme un favor. Que necesito que vayas a compra. Vale. Mira, esto. Que fea, Esta é a que anda sempre só. Non ten amigos. É moi rara. Soy fan caso robot. Leire, acabo de chamar que a boa por semana. Temos que ir a súa casa, vamos. Vamos! Xa!